Como ti digas. Digo, bueno, ou firmamos despois. Como ti digas. A ver, como está previsto? Como está previsto? Como está previsto? Pero firmamos ou falamos primeiro? Vale. Con asignatura no final. En todas as follas, ou que? Ou non? Ao final. No, ao final. Vale. Só ao final. Sí. Solo nunha. Facemos un intercambio, non? Moi ben. Gracias. Moi ben. Bueno, pois bons días a todos e a todas. Permítame saudar ao reitor da Universidade de Santiago, o ben coñecido e amigo don Antonio López Díaz, tamén a dona Monserrat, bueno, hasta aquí, xa dicía, esta non é a mesma, dona Monserrat Valcárcel Armesto, que é a vicerreitora de coordinación do campus de Lugo, a Ana González Abelleira, compañera deputada da área de formación e ensino e economía do coñecemento da Diputación, e tamén ao compañeiro Pablo Rivera, que é o deputado de promoción económica e social. Así que benvidos todos a este acto no que eu creo que podíamos sacar a máscara, ¿no? Pues estamos en unha instancia suficiente son para falar así, casi despois volverei a poñer, pero para falar... O que teño que sacarlo só cando o que fa. Bueno, Cando fa. bueno, decía que benvidos a este acto no que asinamos un novo convenio de colaboración entre a Diputación de Lugo e a Universidade de Santiago de Compostela, pois para continuar potenciando o campus de Lugo, que é o noso obxectivo. Aínda que eu personalmente pois non suelo facer comparacións entre a xestión dunha institución e o funcionamento das familias, non? Tendendo polas familias en sentido amplio, porque tamén aquí o que é a Diputación é unha familia, non? Pero sí que creo que hai un terreo no que penso que as familias e as institucións públicas estamos no mesmo camiño, estamos de acordo, que son que os cartos destinados, o diñeiro destinado á educación, para min é, sin dúbida, a mellor inversión de futuro. Eu incluso diría que é a mellor inversión do noso futuro. E por iso, desde a Diputación de Lugo, decidimos renovar este convenio a través do que destinamos 380.000 euros da institución provincial para fortalecer e para potenciar a excelencia académica do campus Terra e tamén para afianzar o carácter universitario de Lugo e da nosa provincia no seu conxunto. A provincia de Lugo é moitas cousas, non? A provincia de Lugo é paisaxe, é cultura, é gastronomía, monumentos, festas, espacios naturais, turismo, pero tamén Lugo é universidade. O funcionamento da Universidade do campus de Lugo supón non só unha fonte de coñecemento, senón tamén unha fonte de actividade, de dinamismo social e tamén dinamismo económico, porque bueno, aquí se moven profesores, se moven alumnos que chegan de outros lugares, que fan aquí as súas compras, que mesmo se asentan aquí durante un tempo, asentan a súa residencia na provincia, ou incluso algúns pois, o fan de xeito definitivo porque deciden desenvolver aquí o seu proxecto de vida. Ben, a universidade hoxe máis que nunca, sempre foi, pero creo que hoxe máis que nunca, transferencia de coñecemento. Pola proximidade, a inmediatez de trasladar ao tecido productivo, económico, pois aquelas investigacións que se levan a cabo.
É unha transferencia que se realiza pois, nas aulas, nos congresos, pero tamén cada vez máis por medio das novas tecnoloxías, incrementando a presencia, neste caso, de Lugo no mundo digital. E resulta fundamental que ese coñecemento chegue, sobre todo, aos sectores productivos. E máis nunha provincia como a nosa, para traducirse en melloras concretas, en novas liñas de negocio, en oportunidades de futuro. E por todo isto, podemos decir que a Universidade é, sen dúbida, unha das primeiras empresas da provincia, unha das que ten un maior efecto dinamizador e tamén ten unha maior capacidade para xerar riqueza. A Universidade é tamén o gran departamento de I+D+I das pequenas e medianas empresas, das explotacións agrogandeiras e tamén forestais. A nosa provincia é unha potencia forestal que polas súas dimensións e polas súas características non poden dedicar persoal os recursos á investigación. Por tanto, necesita que lle botemos unha man, que lles axudemos para seguir crecendo. O impacto das universidades públicas, eu son un defensor do público, por tanto digo que o impacto das universidades públicas na economía española cifrase nos 50.000 millóns de euros. Non hai moito en resposta a quen critica os investimentos no ensino público, e eu que veño tamén dese mundo, desde logo, non o comparto para nada, pero os reitores lembraron que cada euro invertido na universidade pública xera, se non teño malo dato, en torno a 4,3 euros ás arcas do Estado en forma de impostos. Pois, aínda que eses impostos non teñen un beneficio directo sobre a Diputación, como é lógico, non recaudamos impostos, apoiamos con este plan o campus de Lugo dende o ano 2014, por tanto foron os meus antecesores que iniciaron isto na etapa de José Ramón Gómez Besteiro, convencidos da importancia estratégica que ten para a provincia contar cunha educación pública, unha educación de calidade para favorecer a igualdade de oportunidades. Unha educación pública que, ademais, prima a investigación, prima a innovación e que sabe canalizar o coñecemento cara ao tecido social e productivo para impulsar a súa competitividade e un desenvolvemento sostible, que cada vez ten maior importancia a sostenibilidade do crecemento económico, do crecemento social e da industria da empresa. E, sobre todo, en eidos fundamentais da nosa economía, como é o sector agrogandeiro e forestal. As accións que se impulsarán neste novo curso, lógicamente, ten que ter unha línea de continuidade e seguirán nesta línea de promover Lugo como destino universitario, axudar a captación de estudiantes de outra parte do Estado, pero tamén incluso de outras nacionalidades, o fomento das titulacións de máster e o apoio a realización de prácticas e tamén, como non, a mellora de instalacións universitarias. O que queremos, en definitiva, é seguir axudando a potenciar a excelencia do campus de Lugo, a que a Facultade Veterinaria manteña ese ben merecido prestixio internacional, ao igual que a Escola Politécnica Superior, e queremos seguir apostando pola innovación ligada ao rural. A provincia de Lugo é unha provincia eminentemente rural. Por tanto, temos que poñer en valor a nosa provincia. Así que queremos seguir apostando por esa innovación ligada ao rural, como facemos coas colaboracións que mantemos no caso da Granxa Galloso Castro ou na Granxa Experimental de Leite, que supón tamén unha inversión moi importante, non só este convenio, sino que hai outras colaboracións onde o desembolso que supón para a Diputación é realmente importante. Pois para seguir axudando, como decía antes, as pequenas e medianas empresas e para que poidan acceder a esa investigación, a esa innovación, a eso que lles poda permitir seguir crecendo e mellorando. E para rematar, quero decir que queremos, como entidade, seguir apostando polo carácter universitario de Lugo para manter viva a nosa tradición, pero, sobre todo, para manter aberto o noso futuro, que foi como empecé e quero rematar.
para manter aberto o futuro da provincia de Lugo. Moitas gracias e paso a palabra ao reitor. Grazas, presidente. Se me permiten tamén vou sacarme isto para falar porque é bastante incómodo, non? Grazas por ter a ocasión unha vez máis de sentarnos e formalizar acordos nos que Universidade e Deputación pois van da man. Dicía o presidente, e é verdade, Lugo é unha cidade universitaria e non nos costa nada recoñecer que Lugo é cidade universitaria grazas á aposta decidida que tivo feito e que sigue a facer cada día esta Deputación Provincial de Lugo polo proxecto universitario aquí na cidade. Non é extraño que esta Diputación pois fose distinguida no seu momento coa medalla de ouro da Universidade porque hai un compromiso, unha vinculación indudable entre Diputación e Universidade e por eso temos que estar sempre agradecidos. Hoxe asinamos un convenio moi importante en termos económicos, como acaba de dicir o presidente, e agradecemos moitísimo pois esa aposta, esa colaboración en momentos en que todos sabemos que son complicados, pero que se siga mantendo esa aposta para seguir alimentando o proxecto da universidade. E non é a única aposta que se fai dende esta Deputación pola universidade aquí en Lugo, senón que, como ben se acaba de sinalar, temos outros proxectos en marcha. Tivemos ocasión de estar visitando uns días antes de que esta pandemia pois descompuñese todo o funcionamento das cousas, pois a Granja Gaioso Castro, que vai ser outra peza moi importante para reforzar o proxecto formativo e de investigación que se leve a cabo aquí na Facultade de Veterinaria moi especialmente, pero tamén na Escola Politécnica Superior de Enxeñería, e fortalecer ese proxecto docente e investigador ligado ao sector primario. Por lo tanto, o primeiro é dicir que moitísimas grazas, moi agradecidos por este apoio de sempre e que se renova pois cada día. Non podemos máis que estar moi agradecidos. É un proxecto un convenio moi importante porque non vamos a entrar polo miúdo, pero afecta a cuestións de docencia práctica, xa se mencionaron, afecta a infraestructuras, afecta a difusión do campus e a promoción do campus universitario de Lugo como destino universitario para promover pois as nosas titulacións entre os futuros estudantes. Temos, e non costa recoñecelo, é verdade, temos que loitar por traer estudantes ao campus. Descendeu moito a población universitaria, claro, non podemos compararnos con fai 20 anos cando no sistema universitario galego había 100.000 estudiantes universitarios, hoxe hai 60.000, e claro, iso nos afectou a todos os campus, tanto os que se chama campus centrais como os campus periféricos e tamén o campus de Lugo, e hoxe, pois, unha cuestión importante é, pois, encher o campus de estudantes. E en eso estamos traballando, e estamos traballando arreo e poñendo como foco esencial precisamente o desenvolvemento e o diseño dunhas titulacións axeitadas para este campus. Vimos de implantar o curso pasado robótica, imos implantar neste curso vindeiro bioquímica e empresa e tecnoloxía, e estamos traballando para o curso que ven pois implantar unha titulación nova na Facultade de Humanidades ligada á xestión e difusión cultural. Por lo tanto, pois esa labor de difusión, de promoción, de dar a coñecer pois a oferta docente do campus é un elemento tamén moi esencial. Apórtase tamén neste convenio para manter as estruturas de investigación que están radicadas aquí no campus de Lugo. Se a universidade é importante pola docencia, que o é, porque non perdamos de vista que seguimos sendo o maior factor de igualación social e de ascensor social, o principal elemento que dinamiza unha sociedade, que permite que calquera, con independencia das súas circunstancias sociais ou económicas, poida acadar un futuro persoal e profesional acorde coas súas capacidades, é
o ensino universitario e moi particularmente o ensino público universitario, donde con uns custos moi baixos se permite que calquera poida chegar a todo o que lle permiten as súas capacidades. Esa igualación de oportunidades, esa función da ascensor social, pois me parece que é crucial na universidade. Pero tamén é crucial, dicía o presidente, o papel que xoga a investigación. En este campus de Lugo, pois, se falamos de investigación, pois temos que falar dunha investigación que ademais mantén unha ligazón directa co que é a realidade social e económica da provincia. Digamos que aquí hai un eixo fundamental que é todo o que é docencia, pero moi especialmente investigación ligada ao sector primario en sentido amplio, agricultura, gandería, montes, son riquezas da provincia, son, digamos, elementos que conforman a nosa realidade e aí estamos, pois temos constituída unha agrupación estratégica Bioredes, vamos a concurrir agora mesmo con este campus de Lugo, con este campus Terra, a convocatoria de campus de especialización que se convoca dende a comunidade autónoma para distinguir pois aqueles campus que ofrecen tanto unha docencia como unha investigación artellada, ligada alrededor dun eixo estratégico e, ademais, tan conectada coa realidade da provincia, pois aí estamos a traballar e, a través deste convenio, pois vamos a reforzar esas estruturas de investigación e estamos traballando, pois, tamén en investigación e en transferencia do coñecemento. Digamos que a universidade pasou por distintas fases. Nunha primeira era fundamentalmente docente, despois houve outra de investigación, houve outra de transferencia que casi podemos dicir que aínda estamos nela, pero empezamos a estar e queremos estar en unha fase nova que é non só transferir o coñecemento que xeramos, sino que a universidade opere como un elemento dinamizador, tractor de todos os outros axentes que son imprescindibles, administracións, empresas, para xuntando todo, xuntando coñecemento, xuntando a capacidade económica das empresas, xuntando o apoio institucional das administracións, ser quen de facer que fructifiquen ideas que permitan mellorar, que é a clave, a calidade de vida, mellorar as condicións económicas, sociais, pois do ámbito territorial que nos toca, no que estamos máis inseridos, neste caso da provincia. Pois tamén ligado a isto, tamén para mellorar pois as nosas capacidades investigadoras van os recursos previstos en este convenio e tamén por apostas referidas á mellora da tecnoloxía, á mellora da aplicación de solucións digitais para a formación universitaria, que ademais pois acadaron un papel especial precisamente en este último os 2 meses deste cuadrimestre que nos obligaron a pasar desde un venres para un luns a funcionar como docencia non presencial e ter que facer dende a docencia ata a avaliación de xeito non presencial e eu penso que dentro de todas as dificultades, de todo o que isto supón, fomos quen de asumir o reto e eu penso que superalo de xeito moi satisfactorio. Para mellorar incluso estas ferramentas, pois tamén temos unha partida prevista en este convenio que hoxe asinamos. Non poido máis que estar de acordo coa cifra que deu o presidente. Todo o que estamos facendo, eu estou convencido que vou a dicir eu, que falo dende a universidade, todo o que faigamos por invertir en ensino en xeral e particularmente en ensino universitario, e cando falamos de ensino universitario falamos de docencia, de investigación, de transferencia do que estamos a facer, pois é un investimento con retorno. Ten retorno de coñecemento, ten retorno de dinamización social, ten retorno económico, tanto a través das, como dicía o presidente, de tributos que lle devolvemos todos os que temos relación coa universidade ás administracións, pero tamén ten retorno de xeración de riqueza, de dinamización, de xerar novas oportunidades. Por iso que ese é o noso empeño, no que estamos convencidos que temos que seguir traballando e, bueno, pois remato como empecéi. É dicir, nós estamos dispostos a asumir todas as responsabilidades de todos os traballos que nos tocan.
e para facer que este retorno, que este bo uso destes fondos que se destinan á universidade se poidan visibilizar por todos os cidadáns, sabendo que é unha inversión de valor para a provincia, para a cidade, que duda cabe que un dos debates, e agora sí que xa remato de verdad, un dos debates que se abriron en este momento pois era isto da non presencialidade, da docencia mixta e docencia non presencial, e dende unha universidade, bueno, chamémoslle que histórica como é a nosa, pois temos claro que o papel presencial da universidade é un elemento esencial para a formación, porque é verdad que as ferramentas digitais permiten moitas solucións, pero hai unha parte indudable de formación das persoas que xurde do contacto persoal desas persoas con outros compañeiros e con profesores. Eso é imprescindible. E, ademais, esa presencialidade da universidade xoga un papel esencial na conformación das cidades nas que se asenta a universidade. Que duda cabe que para Lugo ou para Compostela a presencia da universidade, a presencia dos estudantes, a presencia dos profesores é un elemento esencial na configuración da cidade, no desenvolvemento da cidade e, ademais, na formación. Por lo tanto, temos que ser quen, e vamos a traballar neso, en compaxinar presencialidade co uso tamén de novas ferramentas. Claro que sí, que estamos traballando e estamos incorporando, pero mantendo eso. E con ese compromiso vamos a seguir traballando. Moitísimas grazas, presidente, e teñamos ocasión, eu estou seguro, de seguir colaborando nesta boa liña. Grazas polo apoio mantido e pola generosidade do apoio que é moi valiosa. Moitísimas gracias. ¿Alguna pregunta? Bueno, pues gracias a todos e levantamos a... A estas horas tamén hai unhas horas nas que suele haber Sí, moitas verdad. menos dudas. Hai moitas máis dudas ás 10:30 da mañá que ás 2:30 da tarde. Pues gracias a todos, Moi ben. Sí, vale.